Este ano, para a celebración do Día do Libro no Cei Vila Verde, as alumnas e os alumnos das diferentes auras leron un libro e gravaron podcast coas súas impresións. Podes premer os libros e escoitalos. Seguro que vos animades a ler algún despois das súas valoracións. Tamén fixeron Bookface, cos libros lidos con resultados moi orixinais que compartimos na Galería de Fotografías. Feliz Día do Libro, e lembrade que ler sempre é divertido.